Xurxo Torres Santomé. Xurxo é catedrático de Universidade de Didáctica e Organización Escolar. Exerce na Universidade da Coruña e é director do Departamento de Pedagogía Didáctica. Entre a súa extensa e recoñecida obra podemos mencionar os libros A Educación Infantil, O Currículo Oculto, Globalización e Interdisciplinariedade, O Currículo Integrado, Un currículo optimista fronte á desmemoria ou fatalismo, A Educación en tempos do neoliberalismo, A desmotivación do profesorado, O multiculturalismo antirracista, A xustiza curricular, O cabalo de Troia da cultura escolar ou o máis recente Globalización e poder, no que comparte autoría con Parasqueva. Ben, é autor de numerosísimos traballos nos que os eixos temáticos xiran alrededor do currículo integrado, a interdisciplinariedade, as análises de políticas educativas, o currículo antidiscriminación, o multiculturalismo, a pedagogía crítica ou a formación do profesorado. Conta cunha mirada crítica, pero esperanzadora, como suxiren os seus títulos, políticas mercantilistas e materiais curriculares, a discriminación sexista nas institucións escolares, nenos visibles e nenas invisibles, ou outro mundo e outra educación son posibles. Analiza así o sistema educativo ao tempo que mostra camiños para outra maneira de ensinar. Ben, xa nos ten acompañado en repetidas veces, tanto a CIG Ensino como a SPG. Hai uns anos acompañámonos para analizar a lei orgánica emanada do poder e pensada para agredir a educación, era a lei de calidade. Hoxe de novo está con nós para falarnos da nova lei anti-ensino, podíamos dicir, que é a LOMCE, e vai nos impartir a conferencia Políticas neoliberais e principios da LOMCE. Agradecemoslle moitísimo a súa presencia de novo con nós e xa lle pasamos a palabra. Bueno, bos días e, bueno, moitas grazas polo convite para participar nesta xornada de reflexión que bueno, que son malos tempos, sinceramente, pero nunca choveu que non escampara, que se dice, non? O que vos quero plantear é unha reflexión moi xeral e rápida, un pouco así, de todas, pues, dos principais motivos que vexo eu de peligro dentro desta lei, porque logo tedes durante todo o día pues, máis tempo para reflectir sobre temas máis puntuais e máis particulares, non? Eu creo que é importante darnos conta de que todo este tipo de políticas educativas non están sucedendo só no Estado español. Isto é unha política bastante global que con maior ou menor agresividade se está dando xa en prácticamente en toda parte do mundo, porque cada vez os estados están cedendo demasiada máis autonomía e máis capacidade de decisión a toda unha complexa rede de grandes organizacións mundialistas que son as que están un pouco determinando todo isto, non? Que decir, quen fala hoxe da OCDE? Pois, se a mí me preguntan que é a OCDE, eu diría a OCDE, entre outras cousas, é o Ministerio de Educación do planeta Terra. Todo o que les digan e fagan nos sirve para reorientar e encamiñarnos nas direccións que eles pretenden marcadas. Non en todos os países, porque hai países que se lle resisten, pero, por desgracia, sí bastante no noso. A Organización Mundial do Comercio, o Fondo Monetario Internacional, a mesa está redonda de dos grandes empresarios que traballan en toda Europa, as fundacións filantropicapitalistas, que vos vou a dicir do Vaticano e a Conferencia Episcopal, dos partidos políticos máis conservadores, etc. Toda esta texida rede funciona bastante en coherencia e en coordinación, moito máis da que nos podemos pensar, e dai que, claro, que cada vez necesitamos tamén máis establecer coordinacións e vertebracións de accións frente a todo isto tamén a carácter tamén moito máis global. Unha das cuestións onde se nota máis todo este tipo de discurso é, se vos dades conta, na mudanza discursiva que se está producindo a hora de analizar todo o que son as políticas públicas, tanto na sanidade como, por suposto, no caso que nos ocupa, que é a educación. Si lembrades, e as persoas que teñades máis experiencia e historia no campo, o veredes clarísimamente como de andar pensando sempre en que medida o sistema educativo era un sistema educativo xusto, en que medida as clases sociales máis populares se beneficiaban daquel sistema e aquel sistema educativo lles axudaba a comprenderse a sí mesmo
e ao mesmo tempo capacitarse para intervir, en que medida íbamos limitando os condicionamentos dos orixes sociales, sobre todo nas clases sociais máis deprimidas, en que medida a cultura que se estaba manexando na institución escolar era unha cultura vencellada ao noso entorno ou eran políticas casi neocoloniais ou cosas polo estilo, non? Todo ese tipo de reflexión, que era o que nos viña ocupando, de repente foi mudando. E hoxe parece bastante instalado xa na sociedade, por desgracia, que o sistema educativo a finalidade que ten é preparar traballadores e traballadoras, mirarnos e obsesionarnos co que é a economía productiva. Non tedes nada máis que mirar o vocabulario que estamos dominando e que nos domina fundamentalmente e que máis empregamos, empezando pola lei: empregabilidade, cualidade, eficacia, avaliación, competencias, estándares, participación, boas prácticas, entre comillas, porque as boas prácticas depende que nos define, innovación, acreditación, excelencia, etc. Todo o noso vocabulario está cada día máis cheo deste tipo de palabras. E fomos perdendo, uns máis que outros, palabras que de alguna forma considerábamos como máis relevantes e motores da nosa actuación: autonomía, xustiza, responsabilidade, capacidade crítica, liberdade, tolerancia, colaboración, creatividade, autorrealización, colexialidade, reflexividade. Se lembrades, hasta fai moi pouco tempo, cada vez que incluso nos proxectos curriculares de centro ou de aula, estas palabras estaban continuamente no noso vocabulario. Agora pretenden que utilicemos outra. E o pretenden hasta descaradamente. Vos pensade que no anteproxecto da lei, na primeira redacción, as primeiras líneas empezaban así: la educación es el motor que promueve la competitividad de la economía y el nivel de prosperidad del país. Claro, nunca na historia unha lei en ninguna parte do mundo que eu poda coñecer comezou en ese tipo de filosofía, senón que se pensaba primeiro que estamos ante novas generacións, personas que están empezando, que acaban de nacer e que a partir de aí están crescendo, e queremos desenvolver todas as súas capacidades, educalos máis integralmente, todo ese tipo de dimensións, axudarles a comprender o mundo, e nese proceso de comprensión do mundo que podan interpretar e capacitarse para participar e intervir activamente na dirección dese mundo. Todo eso foi desaparecendo. Lóxicamente, pois, como houve xa bastante críticas desde o mes de xuño que sacaron ese borrador, no segundo, no que fan no mes de decembro, no que sacan a luz o 3 de decembro, xa mudaron e xa comenzan con palabras máis aceitadas. Los alumnos, eso sí, todos sexistas, non hai unha redacción que contemple para nada a dimensión femenina. Dice: los alumnos son el centro y la razón de ser de la educación. El aprendizaje en la escuela debe ir dirigido a formar personas autónomas, críticas, con pensamiento propio. Todos los alumnos tienen un sueño. Todas las personas jóvenes tienen talento. Cuidado con esa palabra, talento. Claro, uno dice, bueno, en principio, quitado esa última frase do talento, o poderíamos firmar. A cuestión é que cando empecemos a analizar o que hai aí dentro, dicimos, pero, e iso como se vai a facer? Entonces, si vamos xa meténdonos máis de cheo neso, así un pouco para organizar un pouco a parte discursiva, a mí se me ocurren organizalo en 12 grandes motivos ou grandes razóns de ser desta lei e 12 grandes razóns impresentáveis que non podemos admitir. Primeiro de todo xa é que é unha lei sin justificación. Eu creo que é das poucas leis que se fixeron e se fan donde non se sabe por que se toman as medidas. Quer dizer, unha lei que intenta reformar o que hai supón ou debe partir dun análisis do que está pasando, de cal foron os resultados das leis que temos, do que está pasando, onde están os pontos máis fortes, onde están os pontos máis débiles, etc. Porque o que se trataría sería mellorar ese sistema educativo. Non aparece, eu polo menos eu non son capaz de localizar ningún tipo de medida deso, porque claro,
Un análisis sempre dun sistema educativo parte de así somos, así temos este sistema educativo, así temos esta sociedade, que decir, porque lógicamente o sistema educativo é un sistema educativo que está directísimamente relacionado co modelo de sociedade que temos. Entón, o que fan as xeracións adultas é dicir, temos este tipo de sociedade con este tipo de características e desexamos este outro tipo de sociedade. Queremos que a nosa sociedade vaya nesta dirección. E, por lo tanto, decimos, vamos a poñer todo o aparato estatal a funcionar para encaminarse nesa dirección. E esa sería a tarefa de todos os ministerios e consellerías que poda existir en todas as partes do Estado español. Quer dizer, a lei de educación sería unha das estrategias para, salindo e partindo da realidade na que estamos, encamiñarse nunha determinada dirección. Claro, incluso Alonce xoga con esas palabras, quer dizer, eles fan unha introducción agora que intentan como contentarnos, a ver se lendo esa parte discursiva xa nos creemos o que ven despois. Quer dizer, porque o que non modificaron foi o articulado, da primeira redacción á segunda. O único que fixeron é ese articulado, poñerlle unhas cuantas cousas máis ou menos bonitas diante, pero que logo non son coherentes co articulado. Digo porque si alguén pode dicir, home, pero é que a 11 anuncia na introducción unha serie de cousas, dice textualmente, pero poño a máis na propia lingua na que está escrito. A reforma de la 11 se apoya en evidencias e recoge las mejores prácticas comparadas. ¿De onde están? Porque non vin ese documento todavía. Dice, los principales objetivos que persigue la reforma son reducir la tasa de abandono temprano de la educación, mejorar los resultados educativos de acuerdo con criterios internacionales. Cuidado con esa otra de las palabras mágicas. Tanto en la tasa comparativa de alumnos excelentes como la de titulados en educación secundaria obligatoria. Y mejorar, ahí se aparece la filosofía del principio, la empleabilidad y estimular el espíritu emprendedor de los estudiantes. Es decir, rápidamente se les va viendo eso. ¿Qué informes manexan? Que decir, os únicos de que falan? Pois solo son dous, mellor dito, solo é un, que a PISA, o informe PISA que fai a OCDE, que está referido aos estudantes de 15 anos na educación secundaria. E agora, mediante os xornais, divulgaron os resultados do PIRLS, que mide o mismo que PISA, solo que na educación primaria. Non hai outro tipo de análisis. A mí me parece que eso é grave, ¿no? Porque non hai forma de saber por que razóns van a tomar unha serie de medidas. Son con esos resultados. E me imagino que a finalidade desta reforma non será só mellorar PISA, como logo veremos, porque senón mal vamos. Outra característica é unha lei clarísimamente partidarista, que decir, é a lei onde o Partido Popular reflexa e plasma todos os seus idearios e compromisos políticos e ideolóxicos, e incluso os preconceitos que ten sobre como funciona o sistema educativo e as manipulacións que vai a facer sobre o seu sistema educativo para, a partir dese momento, tratar de lograr o consentimento da poboación. Claro, porque eles, a estrategia, unha das estrategias clave que está buscando todo o sistema educativo e todo o ministerio e todo o goberno e toda a rede mediática que teñen, que é impresionante, é buscar como convencimento da poboación de que o que van a facer ten razón de ser, que está auténticamente justificado. É clarísimamente unha lei neoliberal, que é unha lei que xa asume que son os principios de economía liberal, que é meternos nunha sociedade de mercado, donde, como dicen os grandes neoliberais, o que pode facer o mercado non ten por que facer a iniciativa pública. E o estamos vendo todos os días nos xornais e nos medios todos de comunicación, etc., o que isto significa. Que dicir, eso significa claramente encamiñarnos nunha dirección que é educar consumidores e consumidoras, educar traballadores e traballadoras, non educar cidadás e cidadás. Porque educar ciudadanía significa educar persoas que comprenden o mundo no que está vivindo, os capacitamos para intervir sobre ese mundo e toman decisións sobre como debe ser ese mundo. Que son persoas reflexivas, críticas e autónomas e están cualificadas para tomar as rendas da dirección dese mundo.
noutro ni de broma. Pero cuidado, porque as palabras que están empregando incluso se podían ler en outro senso, pero xa nos meten de refilón un modelo político e económico. Porque a palabra empregabilidade, bueno, pois en principio está ben que ao final do sistema educativo teñamos persoas que se podan incardinar nesa estrutura productiva desa sociedade e que sexan emprendedoras. Bueno, está ben que nos... O que pasa é que eso se mide dentro do que se podría ser un modelo productivo capitalista. Porque hai outros modelos donde tamén esas palabras pasan a ter outro significado. Que decir, a empregabilidade no sentido de un servizo á comunidade, de persoas que se capacitan para traballar en unha estrutura productiva que busca mellorar esa sociedade. E hai outro tipo de emprendimento, que é o emprendimento solidario, que esas persoas que efectivamente montan organizacións, etc., actividades, redes de traballo, para mellorar entre todas a vida nesa comunidade. Non para incrementar os beneficios privados dos accionistas ou dos donos dos medios de produción que poda haber aí. Que sería o modelo de produción máis de carácter socialista, etc. E claro, cuidado, porque ese tipo de filosofía non quedan palabras máis ou menos bonitas ou textos máis ou menos así filosóficamente axeitados, sino que todo eso é que nos vai a condicionar a continuación e que vai a explicar por que hai determinadas materias que son obrigatorias, que características teñen esas materias que son obrigatorias, que conteúdos culturais vamos a meter como obrigatorios en esas materias, as metodoloxías didácticas que vai empregar o profesorado e, por suposto, a avaliación. Quer dizer, esa filosofía toda se vai a plasmar e se vai a ver clarísimamente cando nos analizamos o que está pasando aí dentro. Que estamos vendo? Pois xa vemos claramente que en esa medida é unha lei claramente neoliberal dictada, tal como son os argumentos que están dando, pola OCDE. E nunha OCDE que o único que lle preocupa é mellorar PISA. Se vos dades conta, non se abriu, pero xa levamos non sei cantas décadas. Solamente alá cando se fora aquel debate sobre a LOCSE, e de unha forma moi tramposa, tamén hai que decirlo, e moi pouco transparente e democrática, se abriu un mínimo debate na sociedade sobre que conteúdos e que materias deberían obrigatoriamente estudar os estudantes. Cal sería a cultura imprescindible e básica que precisarían a nova ciudadanía para axudar a comprender ese mundo. É dicir, se nós queremos educar persoas que comprendan e podan participar neste mundo, que deben saber? Que coñecementos, que destrezas, que procedimentos, que actitudes, que valores debemos estimular en ese tipo de situacións. Eso require un debate público, porque non creo que existan persoas que sepan elas claramente o que é esa cultura básica. Cada un de nós sabe aspectos e ten ideas sobre como pode ser e como podemos aclararlo na medida que montemos estrategias de debate sobre eso. Ni de broma se abre ese debate, pero nin de broma, ao revés. Nunca creo que estuvo tan pechado como está. Por suposto, non se busca ningunha política de actualización dos conteúdos, pero nin de broma está aberto. Cando todos o profesorado, e non vos digo o alumnado noso, está farto de facerse sempre a mesma pregunta: e isto para que sirve? Contidos nada relevantes, nada motivadores, pouco actualizados, e que non sabemos ben para que sirve, non? En moitos casos. Esa relevancia, significatividade que sempre dicimos que é clave e que debe ser fundamental, nin de broma. Pero bueno, vamos a mirar eso que dice a OCDE. Quen é este organismo? Que está dicindo? A OCDE só lle preocupan tres cousas, por ahora. Que é a comprensión lectora, que non a lectoescritura, cuidado. A escritura é unha actividade moito máis complexa. E é a que realmente é importante avaliar. Porque a escritura é a que che dice como tes organizada a información do teu cerebro, como comprendes e como organizas esa información. E iso sabe calquer persona que escribe algo. Que dicimos, no, isto sei faciliño, isto escribo moi rápido. Te pos a escrever e dices, non che tan fácil, non? Bueno, pois analiza só o que é unha cuestión tan elemental como é a comprensión lectora, non a expresividade, a comunicación e todo o que iso significa.
a alfabetización matemática e a alfabetización científica. Non analiza nada máis. Eu se me ocurriu dicir que non analiza das cousas que até agora consideramos todas as persoas que andamos no mundo da educación que debería ser unha educación integral. Pois se te des tempo podedes ler. E claro, que non analiza? Pois nin os propios contidos obrigatorios que establece a legislación sobre esas mismas áreas de coñecemento que avalía PISA. Porque PISA avalía competencias, pero na nosa legislación temos unha parte que son as competencias e outra son os contidos obrigatorios. Eso xa nin o avalían. E iso é o que está generando moitas veces problemas e explicacións de determinados resultados que está habendo. Que, por un lado, se pretende que ensinemos e eduquemos en unha determinada dirección máis de aplicación e de utilización dese coñecemento, pero, por outro lado, nos dan un listado enorme de contidos que dices, ou fago unha cousa ou outra. Se aposto polas competencias non podo traballar semellante volumen de contidos como os que están legislados. Entón, é o que está pasando. Non analiza, por suposto, a escrita, a capacidade para comunicarse, para razoar, todo ese tipo de cuestións, a capacidade de entender e comprender un fenómeno e un feito histórico, toda a capacidade literaria, a educación literaria, o que significa, nin a propia competencia deportiva, nin o mundo de deportes, coñecemento dos dereitos humanos e cousas desos, bueno, eso xa nin de broma, cousas desas, a resolución de conflitos, todo o que é o mundo da educación artística, de todas esas dimensións que son hoxe tan importantes, nada deso se avalía, e ao revés, se vos dades conta, aí é onde están pegando os maiores recortes. Todo o que podemos dicir, educación ambiental, educación para a saúde, educación vial, a capacidade para razoar e emitir xuicios razoables e ben razoados, pois o grado de responsabilidade que ten as persoas que a democracia, unha sociedade que queremos que sexa así, os hábitos culturais, a educación afectivo-sexual, cantidad de cuestións, nada deso, senón que eso, o que nos está pasando é que están mirando eso. Pero cuidado porque hasta ese propio razonamento non sería nin acorde co que marca a Constitución Española, porque a Constitución Española, no artículo 27.2, dice: la educación tendrá por objeto el pleno desarrollo de la personalidad humana en el respeto a los principios democráticos de convivencia y a los derechos y libertades fundamentales. Pois non sei como van a facer co anteproyecto que fixeron, porque cuidado, porque PISA medía aquelas tres cousas até agora, porque este ano empeza a medir outra cuestión máis, e que o están levando moi en silencio, pero os documentos que teño están firmados por eles, que é educación financiera. E educación financiera xa no propio portal no Ministerio, cando estaba Ángel Gabilondo, que tamén hai que reconocer, foi o PSOE o primeiro que firma isto, pero bueno, estos non botaron atrás isto, moito menos, pero foron eles os que fixeron. Tiñan no propio portal do Ministerio posto esas cousas. Dicían: os contiúdos obrigatorios, os recursos didácticos e a formación do profesorado para a educación financiera lle corresponde a tres instancias: o Ministerio de Educación, o Banco de España e a Comisión Nacional do Mercado de Valores. Dixen, vale. E para máis humor irónico, tiñan un portal que se chamaba GPS, escrito así. Digo, por se acaso te desorientas, xa puxeron este nome. Logo lles debiu dar vergonza eso, porque algúns empezamos a criticar ese tipo de situacións, e agora lle cambian, e podes mirar o que está na rede, finanzasparatodos.es /GPS, pero si pos finanzasparatodos.es entras, pero si pos gps.es o programa te mete dentro tamén, o sea, que as bromas siguen aí. Claro, e isto non é unha broma, isto se leva moitos anos preparándose. Desde o 2003, que foi cando localicei os primeiros documentos da OCDE, están obsesionados con meter dentro do sistema educativo, na escolaridade obligatoria, a educación financiera, que non é educación económica, que oxalá fora educación económica, porque educación económica significa analizar como funciona o sistema productivo, como pode ser mellor, como pode ser máis xusto, como pode non ser contaminante e non pode ser depredador cos recursos naturais, etc. Non.
A educación financiera é outra cosa. Entón, eles xa crearon moitísimas comisións. O G8, nas reunións que tuvo, ven dicindo a necesidade de traballar e de mellorar a capacidade das persoas na educación financiera, ven dicindo iso continuamente. No ano 2008, a OCDE xa creou unha rede internacional que se chama Red Internacional de Educación Financiera, creou outro portal en internet que se chama Portal Internacional para a Educación Financiera, etc. O Banco de España e a Comisión Nacional do Mercado de Valores sacaron no 2008 un plan que se chamaba Plan de Educación Financiera 2010-2011. Pero, curiosamente, esta aplicación de PISA, neste primeiro ano que se aplica, non se aplica en todos os países da OCDE, só se aplica en 18 países da OCDE. Hai unha cosa que chama a atención. Que países son os que faltan de Europa? Porque, se vos dades conta, de Alemania para arriba, incluída Alemania, non está ningún. Suecia, Finlandia, Noruega, Dinamarca, todo ese tipo de sitios, nin de broma, están aí. Pero se ledes o documento que sacaron eles, PISA 2012, se a mí non me fallou o inglés na traducción, díceche, argumentos da OCDE para a súa incorporación no sistema educativo, e dá 3 razóns. Dice, a crecente transferencia de riscos aos fogares, que son cada vez máis responsáveis directos das decisións financeiras esenciais para o seu benestar no futuro. Textualmente, pon eso, non? Debido principalmente a 3 grandes sucesos, que textualmente enumera. As grandes transformacións que sufrirán as pensións de xubilación. Claro, a educación financiera significa vai educando as persoas para que fagan planes de xubilación nos bancos. Segunda, unha maior responsabilidade individual nos asuntos relacionados ca saúde e a enfermidade, e xa que logo a necesidade de contratar seguros persoais para garantir unha cobertura sanitaria. Textualmente pon ese informe de PISA, da OCDE, de PISA. 3. A importancia para as familias de planificar e invertir adecuadamente na educación das súas fillas e fillos. Que significa isto? Claramente, desmontamos o estado de benestar e, polo tanto, temos que educar a ciudadanía para que se mova nunha sociedade onde non hai ese estado de benestar. Porque iso, claro, como vas a dicirlle a unha familia finlandesa que aprendan a facer planes de pensións, invirtan ou pidan préstamos ou fagan contas bancarias para a educación de seus fillos e fillas para que se paguen logo o día de mañá os estudos, etc. Pois era o que menos pasaba a nós. Eu, cando era pequeno, eu lembro a miña familia, meu pai, dicindo que tiñamos que aforrar por se viña unha enfermedade. Os nosos fillos e fillas nunca nos escoitaron semellante cousa. Tú xa sabías que había que a Seguridade Social cubría eso, ou para as pensións, ou para tal. Tú xa sabías que eso estaba garantido, xa non tiñas que preocuparte deso. Pois PISA dice eso. E xa digo, non son inventos, porque aí tedes primeiro a noticia que daba o país cando firmaba en Gabilondo, e que, bueno, logo entraba nos portais do Ministerio, que é onde hai que entrar de vez en cando, e ali se vían as cousas. Entón, un proxecto da OCDE que fixeran. A quen interese, eu aí fixe unha recopilación dos principales eixos que están seguindo a OCDE para meternos no enderezo, e xa vedes que hai unhas cuantas actividades feitas e que isto se ven levando desde fai tempo, etc. E, por si non o sabíades, porque pasou totalmente desapercibido, eu vos garanto que estuve intentando hasta conseguir os textos e só conseguín unha ponencia de presentación que fixe o Ministerio de Economía neste congreso. O Congreso Mundial de Educación Financiera tuvo lugar este ano en xullo, o ano pasado, no mes de xullo, no mes de maio, se me falla a vista, en Madrid. Se rastreades por internet podedes acceder ao programa e quenes participaron. Non hai ninguén de educación.
Ahora están todos os grandes bancos, todos esos grandes organismos que andan mirándonos en que medida o sistema económico productivo noso, todas esas agencias de rating, todo ese tipo de cuestións. Todo ese mundo está aí. Pero, cuidado, non hai ni un só banco desos que chamamos de economía solidaria. Nada deso está metido aí, senón que é a banca máis claramente capitalista e non ese outro tipo de bancas máis alternativas, máis solidarias que están intentando xurdir últimamente. Nada deso está aí. Pero educación non hai nada. Entón, cuidado, porque eso significa que o próximo ano, neste ano que toca salir este informe, cando saian estes resultados, pois xa veredes o que nos van a dicir, que os nosos estudantes pois serán bastante malos, digo eu, espero, porque polo menos o sistema educativo que eu sepa non nos preparou para iso. A continuación, outra necesidade de incorporar no sistema educativo ese tipo de perspectivas, ¿no? Cuidado con eso. É clarísimamente unha lei neoliberal tamén, porque nese proceso de convertir o sistema educativo tamén nun mercado, hai que acabar con a rede pública, hai que mercantilizar todo eso, que decir, hai que privatizar. E ten unha cantidad de medidas destinadas á privatización esta lei increíble. Principais, as avaliacións externas. Avaliacións externas que hai que facer públicas e darlle ás familias antes de que matriculen a seus fillos e fillas en calquer centro. A ruptura dos distritos, non están facéndose a distritos únicos, Madrid xa o fixo, Valencia está próxima e as demás virán logo, non? Un distrito único. Iso xa empezar a Esperanza Aguirre, cando estaba de ministra, que era moi lista. Quer dizer, económicamente, no neoliberalismo, vos garanto que era listísima. Que non se supera quen era Saramago, eche outra cuestión, pero tampouco eche era ministra para eso. Era para outra cosa e ela sabía ben o que quería. E xa tiña eso. E, por suposto, o ranking de centros. Eso é unha cosa que está clara. Porque non dicen o ranking de centro, pero se as avaliacións hai que facelas públicas, xa está, o ranking o facemos calquera dos que estamos aquí e xa se encargarán os medios de comunicación para facelo. Pero cuidado, porque ese tipo de avaliacións externas teñen outra finalidade, que primeiro axudar a privatizar por un lado, porque o goberno do Partido Popular é un goberno que ten como dous grandes grupos traballando dentro. O que son os grupos neoliberais que buscan eso, desfacer esa rede pública e demonizar esa rede pública, que si tú privatizarás algo na medida que convenzas a poboación de que esa rede pública funciona mal. Entón hai que buscar medios para que se diga que funciona mal. E por outro lado están os conservadores que dicen sí, pero tamén nos interesa que a ciudadanía que saia teña un determinado tipo de valores e comprenda e entenda o mundo desde unha perspectiva. Hoxe trae un chisto roto no país magnífico, que dice que en unha viñeta ven Franco e Millán Astray e a Real Academia nos está absorbendo e mellorando, non sei que, e digo, e a continuación virá a ver que vos fará tamén eso. Porque unha das cuestións que teñen estas avaliacións externas é que van a ter cantidad de efectos colaterais, e vos enumero 14 así rapidísimamente. Si a calquera de nós nos dicen que vai haber unha avaliación externa que vai avaliar a cada un dos estudantes que temos na aula, pois xa sabemos que vamos a facer, preparalos para eso. E só vamos a ensinar aquilo que é susceptible de caer nesas probas de lápiz e papel que son os test de avaliación. Paulo Freire falaba do coñecemento bancario. Bueno, pois isto, eso significa. Que dicir, pensado que está sendo o segundo de bachillerato. O segundo de bachillerato se ensina exclusivamente aquilo que é susceptible de caer nas probas de selectividade. Olvídate de outras cousas. E aquí vai pasar o mismo. Os conteúdos acaban fragmentándose porque o sistema xo vai a organizar en disciplinas. Claro, a fragmentación dos contidos vai contra a relevancia e a significatividade de cara ao alumnado. Que dicir, tú comprendes moitas veces cousas cando relacionas unha materia con outra, un contido con outro de outras disciplinas. Do contrario, aquilo non ten sentido.
Eso sabíamos cando éramos estudiantes, que pasábamos a vida estudando e facendo cosas que non sabíamos ben para que servían. Sabías que servían para probar, pero na tua vida cotidiana tú non sabías aquilo para que servía. Bueno, os nosos estudantes siguen facendo eso, por desgracia. Quer dizer, eso che leva a cultura dos lembra, dos recorda, que había nos libros, que siguen existindo. Quer dizer, un estudiante que lle dicimos que ten que aprender a sistematizar, a organizar, a sintetizar, etc., o propio libro, nunha lección de unha páxina e media, dedicalle un cuarto desa media tamén para que estudie o esencial. Eu lembro a miña filla cando intentaba preguntarlle as leccións e me dicía, tú pregúntame só o recuerda que outro non me van a preguntar. E levaba boas notas. Claro que máis me preocupaba, digo, porque se me xera, bueno, pero encima levaba boas notas, digo. Claro, as perspectivas conflitivas de coñecemento, eso se esquece. Bueno, pero eso xa o dixo Ver, dixo, os temas conflitivos os eliminamos. Claro, porque un tema conflictivo, como che entra nunha proba de lápiz e papel? É difícil. E, por lo tanto, eso todo fora, non? E construímos unha especie de cultura do falso consenso. Bueno, a cultura que xa vemos está dominada por un libro de texto que, salvo algunhas profesoras e profesores que coñecen os autores, os demás non sabemos nin quen escribiu o libro de texto que temos diante. É o único libro informativo e científico onde as persoas non saben quen son a súa autoría, só coñecemos a editora. Claro, hasta fai pouco viñamos loitando por esas cousas que chamábamos as culturas silenciadas. Empezábamos a ver, e xa temos un bagaxe grande de investigacións e de traballo feito, sobre como hai demasiados colectivos sociais que non aparecen nos conteúdos escolares, que non están presentes na reflexión que facemos sobre eles. E nesa medida, pois, continúa todo un proceso de perversión e de estigmatización en negativo de todos esos colectivos sobre os que non reflectimos e non debatimos claramente. Claro, os nenos e nenas das clases máis desfavorecidas todavía ven ese coñecemento pois, máis complicado e máis difícil, porque tampouco teñen familias que lles obliguen ou que lles den claves para decir, mira, tú fai así, fai isto, tú non te preocupes que isto xa te explico por este outro lado, ou compensan outro lado, ni moito menos, non? Promóvese o regreso a estrategias didácticas máis tradicionais, obviamente. Se tú preparas para un examen, non vas a facer proxectos de investigación, saídas escolares, debates e cousas desas. Non, porque eso xa non entra neso. É un reforzo claramente dun afianzamento máis do que significan os libros de texto e do poder dos libros de texto. É increíble que nun ano 2013 todavía as editoras de libros de texto sigan vendendo semellantes cantidades de libros de texto nunha sociedade que chamamos de información ou informacional, que estamos rodeados de información por todos os lados e múltiples soportes, excepto en moitas aulas. Por suposto, hai moitísimo profesorado que se traballa de outra forma, pero cando as editoras de libros de texto tú ves as cifras de venta que teñen, dices, sí, pero hai moitos todavía, o único libro informativo co que entran en contacto é un libro de texto. A preocupación volvese a disciplina, a cultura de esforzo, non? Pensade como penetrou ese eslogan tan horrible no sistema educativo, non? A cultura de esforzo. Que eso estaría ben se antes houbera 4 ou 5 palabras. A cultura da motivación, da relevancia, etc. Que esa foi a historia da educación. Foi convencer a xente de que aquelo era interesante, era apasionante. Unha vez que esas persoas comprendían a necesidade daquilo, é cando vían a necesidade do esforzo. Do contrario, eu poño sempre un exemplo. Vos ensinades o Corte Inglés, borrade a publicidade, que diga, fechamos as tendas que temos, as loxas estas que temos aquí, porque os cidadáns de Santiago, ou da Coruña, que é onde máis están, non se esforzan en virnos a comprar. Bueno, pues diríamos, estos enloqueceron ou pilles pasou. Pois iso que pretenden que digamos sobre o sistema educativo. Claro, toda esta política o que fai é centraliza todo. Quer dizer, porque o Ministerio, acordádevos, se reserva a imposición dos contidos obrigatorios, os indicadores desos contidos e as probas de avaliación. Adiós liberdade de pensamento. Porque nas outras que che dicían, oiga, usted ten que explicar os Rexes Católicos, vale,
pero xa estudaremos na aula perspectivas que sexan interesantes. Se a mí me dice, no, pero o indicador de os Rexes Católicos é isto e a proba de avaliación dice isto, adiós, olvídate. Controlamos e fechamos o contido escolar dunha forma increíble. Eso é horrible o que pode pasar con eso, non? Pero, curiosamente, o que nos van a dicer, e dicen, e o fan con demasiada frecuencia, dicen, no, é que iso é para estimular os máis profesores, os que non cumplen, porque os outros, a esos non lles vai afectar, que esos poden seguir facendo o que está facendo. Ao revés, toda a investigación nos dice que aqueles grupos de profesoras e profesores que estaban traballando con proxectos, con unidades didácticas, etc., cando este tipo de políticas entran en acción, deixan de facer eso, porque hai que preparar os estudantes para que aproben esas probas. Entón, tú queres ter a garantía de que esos estudantes van a sacar a mellor nota. Porque, do contrario, cando fagan públicos os resultados, dirán que ese centro é moi malo. Bueno, as relacións profesorado-administración de pensar que estábamos todos no mismo barco e colaborando e eran de tal, fai tempo que se racharon, pero aquí todavía queda moito máis clara. Que decir, tú que ves a administración é, primeiro, con sospeita e, segundo, con medo. Se favorecen a construción dos rankings escolares, os niveis de burocracia se incrementan dunha forma increíble, aparte que xurde un gran negocio. Pero vos imaginades o que significan as axencias que se van a dedicar a avaliar o sistema educativo. Eso xa fai anos que algunhas se intentaron construirse privadamente para, tendo un goberno apropiado, consolidarse. Lle saliu mal porque estaban con outro goberno, ahora cambiou, pero surdirán, porque nos países onde isto funciona hai un negocio increíble en empresas destinadas a avaliar. Vos sabedes o que significa de gasto pasar unhas probas de lápiz e papel a todos os estudantes da Península Ibérica, do Estado español? Vos sabedes o que significa construir, validar, revisar, todo ese tipo de test todos os anos para avaliar esas cousas? Que negocio significa eso? Pois mirad o que está pasando coa privatización da sanidade, vai pasar así. Este é un negocio increíble. E os que temos máis anos e nos preocupan estas cousas, desde fai anos estamos localizando e vendo movimentos de certos grupos para intentarse controlar e facerse con isto, porque iso é unha tarta capitalistamente moi golosa, política e socialmente non tanto. Ademais de que, lembrades que nas últimas décadas estábamos falando de evaluacións cualitativas, metodoloxías cualitativas, etnográficas, etc., porque sabíamos que esos lápices de papel non servían para avaliar realmente. Pois volvemos a reforzar toda a cultura do positivismo, que xa algúns queríamos que quedaba enterrada, ni moito menos. Quer dizer, estamos ante un estado panóptico avaliador, onde nos están intentando controlar por todos os lados e que nin de broma confían en nós. Porque, claro, unha avaliación do sistema educativo que debería existir e debe haber, por suposto, como vamos a estar contra un sistema que intente que non podamos saber o que está pasando aí? Pois tería que contemplar toda unha serie de dimensións. Tería que contemplar dimensións contextuais. Quer dizer, nos resultados escolares das aulas nas que estamos, todos sabemos que influye. Influye muitísimo, hasta a OCDE o dice, o capital económico e cultural das nais e pais, e sobre todo das nais. Porque, claro, todavía seguimos nunha sociedade suficientemente machista como para que elas sigan asumindo determinadas responsabilidades na educación dos fillos e fillas máis que os pais, serán. Entón, te dicen, cuidado, e de feito PISA, nas probas que fai de profundización para interpretar os resultados, o que che está medindo fundamentalmente, dice, cal é o capital cultural da nai? Que estudos ten, que titulacións ten, etc. Características culturais da comunidade na que está, dos veciños e veciños que están ali. Que experiencias e que expectativas teñen todas as persoas que circulan, esos estudantes no ambiente no que el vive. Claro, porque estamos nunha sociedade na que todas as persoas adultas xa pasaron polo sistema educativo. Non era como fai 40 anos ou 30 anos.
Ahora todas pasaron. E todas teñen experiencias e expectativas sobre o que é, o que foi e o que debe ser o sistema educativo. E iso que explica, muitas veces, que familias estén un pouco cabreadas ca institución escolar, porque xa pasaron tempo nela. As dotacións dos centros escolares, os proxectos curriculares del centro, o tipo de avaliacións, etc., o número de horas dese profesorado que ten para coordinación, preparación de recursos, actualización. Eso sabedes ben o que significa, como están recortando, etc. Outra característica é unha lei cínica. É unha lei que está desviando continuamente as miradas para culpar ao sistema educativo de todo o que está pasando nesa sociedade. Ninguén está botando a culpa á estrutura productiva, á estrutura empresarial que hai, nin ao sistema bancario. Alguna cousa así, pero por aí non van aos tiros. Senón que, de alguna forma, a culpa está en toda nós. Pero claro, cando nós miramos as cifras, estamos a cabeza da OCDE e de Europa, sobre todo moito máis, en persoas que están traballando e que teñen sobrecualificación. A cabeza de Europa. En que quedamos? Que temos un sistema educativo malo? Será que temos un sistema productivo horrível que non é capaz de aproveitar a riqueza que lle está xerando o sistema educativo? Non coñezo ni un só estudo que diga que empresa ou que negocio ou que cousa tuvo que fechar ou non pudo abrirse porque non tiñamos aquí personal cualificado. E ao revés, estamos dilapidando todo un recurso increíble de todas as novas generacións que lles estamos dicindo, sobre todo as que teñen titulacións universitarias, mire, busquen a saída no estranxeiro porque aquí non hai. Claro, e os países esos tan maravillosos que hai por aí dicindo, non, que veñan pa aquí que nos os queremos. E encima aforramos invertir neles. Que decir, eso que están calando aí. É unha lei clasista. Eso é clarísimamente, que decir, aí está o conservadorismo máis visible. E a prova é como regresamos moitas décadas atrás ao franquismo. Porque baixamos a comprensividade aos 14 anos. Que o tronco común da escolarización, que é distinto da optatividade, que eu estou de acordo que ten que haber moita optatividade e moita máis, pero é unha optatividade que non impide un tronco común. Quer dizer, que as persoas saian aos 16 anos capacitadas para coller a especialidade que queiran, FP, o bachillerato que queiran, etc. E iso que fan todos os mellores países do mundo en esas probas de PISA, etc. Finlandia ten a comprensividade dos 16 anos, non os 14 anos. Todo ese tipo de países, etc. E iso hai que velo, porque, quer dizer, na Lei Xeral de Educación, que foi cando se implantou ese tipo de comprensividade aos 14 anos, cando logo se sube, prácticamente se sube, porque en toda Europa xa chegaron a conclusión con unha serie de datos e estudos que estaban facendo, e que nós víamos, e todos nós o vimos e o sufrimos en carne, por así dicer, non? Tú vías que os estudantes das clases sociales máis populares, mira por onde tiñan vocación para FP, ou para fora do sistema educativo, ou como moito continuaban no FP. As clases medias baixas e as clases medias non tan baixas, así rurais, a todas se lles daba ben as letras. E as clases altas se lles daban ben as ciencias. Mira que curioso, que xa máis elitista tiñamos. Home, logo estaban o que dicían os sociólogos así, tipo Bourdieu, xa xente, os reféns da burguesía, non? Un obreiro, un fillo dun obreiro que estaba na universidade. Bueno, pero era un, non? Claro, cando se analiza eso, dicen, mira, aquí está pasando algo. Entón, temos que organizar un sistema educativo para que todo o mundo, polo menos hasta os 16 anos, saia capacitada para ese tipo de cuestións. Porque, do contrario, é creer neso que chaman os talentos, que esa é a palabra que lles encanta, e están continuamente utilizando. E os talentos, se un miran na Real Academia Española, que me imagino que é o dicionario que les miran, pois son xa actitudes e competencias e cosas desas que hai que se desenvolven. Quer dizer, ao final de un determinado proceso educativo, claro que as persoas temos máis actitudes hacia unhas cosas e outras, pero é fruto da educación porque ese xen, o xenoma humano está decodificado e non atoparon nin xen de inteligencia nin cosas que se lle pareza.
Entón, cuidado con eso. E vos garanto que aí se meteu diñeiro todo o mundo. Porque se tú atopas o xen de inteligencia, atopas que as injusticias humanas non son fruto noso, sino que son fruto do xenoma. O sea, están fora deso. O sea, que imaginadevos se eso se buscou e se busca. Porque é a forma de desculpabilizar todas as injusticias que facemos nós como cidadáns e cidadas. E iso, ademais, se dá nunha sociedade donde as cifras de pobreza son escandalosas. Se ledes o informe da UNICEF do 2012-2013, pon os pelos de punta de como se está incrementando o nivel de rapaces e rapazas que viven en situacións por debaixo do umbral da pobreza. 2.200.000 nenos e nenas están vivindo neste momento en eso, que cada día se incrementa. Non tedes máis que mirar todas esas familias que están desahuciadas día a día, que as persoas que perden o emprego cada día. Eso significa que esas familias teñen fillos e fillas que pasan a incrementar esas cifras. Claro, incluso, como unha das cousas que concluye o informe, cada neno e nena que nace neste momento no Estado español nace xa cunha dívida pública de 15.570 euros. Imaginade que locura, en que estado estamos vivindo aquí todo eso. Analizades as partidas que se están dando en todo o que ten que ver ca infancia, porque non é só educación, é sanidade, son servicios sociales, etc. En todas, os recortes que houve en 2012 son escandalosos. Claro, se esas cifras se están dando aí, lógicamente tú é cando necesitas un sector público que compense todo eso, as desfeitas que está producindo ese sistema productivo e ese sistema financiero. O que non pode ser é que coincidan as desfeitas dese sistema productivo, dese sistema financiero, e que encima do Estado tamén hai recorte. Aparte, claro, contempladas estadísticas que saca, vos poño os cuadros do propio Ministerio de Educación, por eso está en español, sobre a evolución do alumnado estranxeiro que temos aquí. E en donde están que comunidades, como eso se vai metendo, pero cuidado que utilicen a palabra estranxeiro. A mí me confundiu varias veces, porque eu dicía, como pode ter a privada tantos estudantes aí metidos estranxeiros? Claro, de verdade que me pasou, hasta que caín na conta de que os fillos das familias inglesas, suecas, alemanas son estranxeiros. Claro, eu a miña de formación me facía mirar máis os pobres dos outros países, que eran os que eu vía na pública, e os que son os que están na pública. E lembrado o famoso informe do Defensor do Pobo, chamando a atención ao sistema educativo de Aznar, en aquel momento gobernaba Aznar, de como a poboación inmigrante pobre estaba toda concentrada na rede pública, nunhas cifras auténticamente escandalosas. E sigue. Como vas a meter iso nun centro que quere competir e quedar ben nun ranking? Eso hai que botarlos para fora. E, por lo tanto, ali non van nin persoas con discapacitadas, nin poboación xitana, etc. E a prova é que, claro, que nese proceso de mercantilización como vai crecendo todo o ensino concertado. É dicir, porque cando che dicen, no, o Estado español ten un 30% de ensino concertado e privado. E digo, ten, porque claro, nunha vila de 400 habitantes ou 500 habitantes, aí todavía non viron negocio esos centros, e entón están contribuindo a rebaixar as medias, pero ni de broma. E cando vemos comunidade por comunidade, pois, o País Vasco e Madrid xa prácticamente están ao 50%. ¿no? Cosas de eso. Que decir, a tendencia é auténticamente brutal como se vai a eso. Entón, claro, os máis pobres teñen menos, pero marcan a tendencia e marcan a dirección. Porque, cuidado, que no sistema educativo español todavía non entraron os sectores empresariais como entraron na sanidade, senón que aquí está é unha cuestión que está máis vinculada a órdenes religiosas, etc. Pero tranquilos que igual que entraron no sistema sanitario, as empresas van a entrar aquí. E na lei xa dice, os concertos van a ser a 6 anos, amplían os concertos, e se pode concertar a un colectivo inteiro que teña moitos asuntos. Por se acaso en outros sitios te dicen que aquí non nos vas a concertar. Dice, no, eu concertei este grupo empresarial que ten tantos centros en todo o Estado español e, por lo tanto, van a concerto. Esa lei, eso está posto na lei. Quer dizer, que as medidas son fortes.
teñen claro o que significa eso. En Galiza os resultados son un pouco máis estables, pero se vos dades conta, por exemplo, na ESO é increíble como está caendo o ensino público e como está crecendo, non? Que decir, se mantén en primaria, etc. E agora, con isto da crisis económica, igual hasta favorece que as cifras non se vayan acrecentando, porque, claro, os colexios concertados tamén cobran actividades extraescolares, uniformes, bueno, toda unha cantidad de cosas que ben sabedes o que son. E logo temos a poboación xitana, que esa xa nin a contempla. Non hai ni un só apartado na lei que fale nin do mundo rural, nin da poboación xitana, nin das poboacións inmigrantes. Aí había logros que se poden voltar atrás, que se poden voltar atrás. O fracaso escolar nese sector se estaba moi grande, íbamos mellorando, pero cuidado que a volta atrás é moi fácil facela así. Temos unha lei onde ten unha cegueira terrible, interesada, para todo o que son os sectores sociales máis desfavorecidos. Porque se agora che dicen que temos problemas con PIRLS, que na primaria está habendo problemas nos resultados escolares, tes claro unha cuestión, por favor, afiancemos ben a educación infantil, 0,6, non 3,6, 0,6, e fagámosla educativa, todo eso ben. É a forma de previr eso, e iso foi o que inventou o século XX en todo o sistema educativo do mundo. Todo eso desaparece. 0,3 fai moito tempo que teñen como guarderías, o sea, manteñen o nome por aquilo de que a palabra é bonita, pero en realidad son guarderías, volvemos a agardar, etc. E na educación secundaria rebaixamos e expulsamos rapidísimamente a todos os grupos desfavorecidos a partir dos 14 anos, incluso dos 13 anos en función de como veñan dados as repeticións anteriores, etc. Eso está pasando aí. Cunha contradición, porque, claro, en 14 anos, unos van a formación académica e outros son a actividades laborales, a formación profesional básica que les chaman aí. Pero na formación profesional básica poñen un tipo de asignaturas. E hai unha asignatura que pisa a valía, e estes rapaces teñen 14 anos, 15 anos, e que pisa a valía, que é ciencias. E ciencias non é obrigatoria. E é ciencias para actividade profesionales, laborais. Non é a ciencia dos que van pola rama de bachillerato. Van a ir por bachillerato. Co cual, digo, peoraremos en PISA, porque toda esa xente, unha das asignaturas que tanto lles remove e lles parece importante, a poñen como optativa e ademais cunha orientación que vai dirixida hacia ese mundo por aí, non? O cual é unha contradición hasta para eles. Que dicir, aquí o que se trata é de eliminar rapidísimamente e de facer que non se sean visibles dentro do sistema educativo todos os grupos dos sociales máis desfavorecidos. Que dicir, voltamos, como vos digo eu antes, á lei de 1970, que era unha lei franquista, e que era dos 14 anos, que en algunhas cousas era moito mellor, pero así é tal. Que era unha lei auténticamente conservadora, educación para a ciudadanía, a reflexión sobre o que é a nosa sociedade está prohibida, xa. Porque hasta desaparece. Porque no primeiro borrador ainda falaban aquilo de educación cívica e constitucional, xa desapareceu. Todo eso. E optamos por un adoctrinamento religioso, porque esa asignatura que poñen é a religión, que é obrigatoria, xunto con outra tipo ética, etc., pero que vai a ser elixir. O sea, vamos a ter unha ciudadanía que non ten unha formación ética dunha ética laica, senón que vai haber un sector importante de estudantes que vai a ser a maioría, ou por lo menos pode ser importante, na medida que é variable. E como os curas e monxas van a ser menos exigentes pola conta que lles ten, pois mirade que tipo de ciudadanía vamos a formar, sobre todo no que significa na reflexión de ética e na reflexión de valores, etc. Porque, cuidado, cando falan de religión, incluso, é curioso, están falando da religión do Vaticano e da Conferencia Episcopal, como a interpretan. Quer dizer, que é a religión que consagra todo un tipo de valores, a obediencia, misión, sacrificio, ante o traballo alienado, caridade frente á xusticia, esforzo frente á explotación, paciencia diante das injusticias e sofrimento. Porque se tuviéramos outra religión, por exemplo, dominada por eso que chamábamos teoloxía da liberación, vos garanto que a religión non sería obligatoria. Porque eso se preocupa a xusticia social, o compromiso cos povos, as persoas oprimidas, a colaboración. Quer dizer, hasta están utilizando un tipo de religión interpretada só por un sector,
que é a do Vaticano, e a Conferencia Episcopal de Rouco e sus muchachos. É unha lei claramente sexista, non? A prova é que volvemos aos colexios segregados por sexo e, además, cínicamente, se lles ocurre coller unha declaración da UNESCO de 1960, estamos en 2013, claro, cando o século XX ten un listado enormes de cartas de dereitos humanos que foi facendo e algunhas que están pendentes. Que se pensade que fai moi pouco tempo botaron atrás os movimentos do Vaticano a declaración dos dereitos humanos das persoas homosexuais. Pero, bueno, xa se conseguirá e xa se aprobará, porque ningún de nós está parado tampouco neso. Quer dizer, aquí hai unha concesión claramente a dúas ordes religiosas, o Opus Dei e os Legionarios de Cristo. Son as únicas ordes que manteñen este tipo de situacións. É unha lei respañolizadora, recentralizadora. Home, xa se lle escapou claramente cando dixo que había que respañolizar os cataláns e se entende a todos os demais. Claro, vos imaginades este ministerio dicíndonos os contidos obrigatorios de historia, de todas as materias que dicen aí dentro, que fan eles troncales. Pois o que dicíamos hoxe, o chisto do roto sobre Franco e Millán Astray, de que foron de unha forma releídos positivamente pola Real Academia da Historia, o mismo vai a facer este, por suposto. Non me podo imaginar que manual de historia nos poden facer e que conteúdos e que indicadores nos poden facer sobre ese tipo de materias, etc., literatura, todo ese tipo de cuestións que pode haber aí. Porque, cuidado, que eles diseñan o nome da asignatura, conteúdos da materia, indicadores e avaliación. Quer dizer, non che deixan opción a que tú podas interpretar aquilo que hai ali. E incluso as comunidades autónomas, bueno, é unha broma como as tratan e todo ese tipo dos programas, bueno, como queren acabar cos programas de inmersión e cosas polo estilo. É unha lei claramente que desconfía do profesorado. Claro, está crendo que nós non sabemos avaliar ou que avaliamos demasiado generosamente, cando todas as investigacións que se fixeron no Estado español o que nos dicen é, mire, o profesorado da pública é demasiado severo avaliando e o profesorado da privada é demasiado generoso avaliando. Esas investigacións están aí. Quer dizer, o profesorado da pública é un profesorado moi exigente e non vos digo nada no nivel de ESO e bachillerato. O sea, é unha cousa increíble. Algúns levamos anos dicindo, parece que están competindo coa universidade, que che queren mandar os estudantes xa formados dali para cando chegan á universidade che digan, ves, sobrades porque xa os formamos aquí. No, é unha cousa que se vende, pero eu me acordo cando se empezou ca LOSE que xa ese tipo de informes estaban aparecendo por todos os lados, etc. E, además de desconfiar do profesor, vanche poñer unha dirección que van a controlar eles exclusivamente, a administración se vai a quedar con eles. E mirade como se renova no cargo de dirección e todo eso, pois ou me peloteas unha vez que se son eu a administración e te nomeo, ou me peloteas ou vas para fora, porque son eu que che vai a avaliar o teu traballo e che vai a dicir si sí ou si non. Incluso hasta lles dicen que poden buscar financiación privada aos directores. Alucinante. É unha lei antieducación, quer dizer, porque nese proceso mismo da avaliación nos estamos esquecendo que o que temos que facer é unha avaliación que nos permita ir detectando que problemas ten ese alumnado para buscar formas de mellorar e adecualo e ver sinceramente que esa persona poda continuar dentro do sistema educativo o maior tempo posible. Porque ao propio instrumento de lápiz e papel impide outro tipo de avaliación máis formativa, impide facer outro tipo de contidos. Como podes analizar con lápiz e papel a capacidade de colaboración, de reflexividade, de análisis crítico, de argumentación, etc. Iso é imposible con un test dese tipo. É unha lei totalmente autoritaria, é unha imposición claramente do Partido Popular e a prova é que non che van a deixar participar no debate. Chamarlle debate á web do Ministerio, pois é unha broma de mal gusto, non? Por así decir. Non vemos participación de ningún tipo, nin debates de ningún tipo, nin hasta debates mediáticos nas redes que les controlan, nos xornais, nin nas propias canais de televisión. Eu non vin todavía, nin coñezo, nin vin alguén próximo do Ministerio, deses equipos que están elaborando a lei, participando en debates sobre a lei.
non sei de ninguén, por primeira vez non sei no Ministerio quen hai que está facendo todo este tipo de cuestións. Non vin, que decir, non vin en ningún medio de comunicación, en ningún xornal e, por suposto, en ningún acto público. O único que sale de vez en cando falando é ver e dicindo esas barbaridades que dice, etc. Pero sin debate. Non hai ninguna posibilidade de debate. Estamos nun sistema educativo onde hai dos grupos, uns que teñen algo de voz e outros que non teñen, ou que teñen toda a voz e outros que non teñen ninguna voz. É unha reforma onde o profesorado, o alumnado, as familias, os sindicatos, esos son un ataque que hai que eliminar, as ONGs e nin a propia UNESCO aparece para nada neste debate. Todo o debate o levan organismos como a OCDE e todo ese tipo de organizacións máis economicistas, os grupos máis de pensamento máis conservador, esos grupos de opinión tipo FAIS e cousas polo tipo, son os que están controlando e redirixindo o que é o sistema educativo. E como última característica, non o podemos esquecer, esta é unha lei que ven a xustificar a política de recortes que está facendo. Porque non podemos esquecer o Real Decreto famoso dos recortes do 2012 de medidas urxentes de racionalización do gasto público no ámbito educativo. Porque xa sabemos o que iso significaba. Ratios de alumnado aumentados, a xornada lectiva, a sustitución de profesorado, todo ese tipo de cuestións sabemos ben o que significaba. Todo iso sigue vixente e se sigue incrementando, porque nos orzamentos deste ano os recortes siguen sendo todavía máis brutales, etc. Claro, vayamos recordando, e con iso pretendo acabar, pois xa me pasei do tempo. Cal é a función dos sistemas educativos? Pois hasta fai pouco todos creíamos que era facer realidade a igualdade de oportunidades. Formar unha ciudadanía solidaria e democrática. E para iso, todo o traballo de profesorado, de organizacións sociais e políticas, etc., nos foi incluso levantando como motores deses debates. Queríamos unha educación antirracista, antisexista, anticlasista. Eu subrayo o calificativo, o prefixo anti, porque o prefixo anti é incorporarnos a nós mesmos e que nós mesmos somos sexistas, racistas, etc. E, polo tanto, necesitamos visibilizar e ser claramente consciente en aquilo que somos sexistas, racistas, clasistas, homófobos, etc., para poder educar tamén neso. E o que non sexa sexista, racista, homófobo, cosa polo estilo, que me digan que Planeta estudiou, porque no planeta Terra non estudou. Unha educación inclusiva, unha educación laica, unha educación integral, etc. Claro, falar de fracaso escolar non valen as cifras. É importante saber que ese fracaso está aí e esas cifras son escandalosas. Tamén dependendo por comunidades, porque hai unha variabilidade enorme entre comunidades. Pero o que teríamos que saber é por qué. É dicir, se este goberno se dedicara a facer e a promover investigacións serias para saber cales son os motores dese fracaso escolar e dese abandono escolar e cando podíamos facer unha legislación ou facer modificación na legislación vixente para adecuarnos a eso. Pero do contrario, que non sabemos por qué. E claro, eu vos digo, cuidado, porque a mí se me ocurren moitas posibles razóns que darían orixen a medidas completamente diferentes. Eu creo que pode haber unha inadecuación das finalidades do sistema educativo obrigatorio. É dicir, esta política toda de empregabilidade, espírito emprendedor, etc., de reespañolización, a mí non considero que eso debean ser as finalidades dun sistema educativo se admitimos eso que dicíamos antes, dun sistema que se preocupa da igualdade de oportunidades. A irrelevancia dos conteúdos e das tarefas escolares. Eu creo que dunha vez habrá que analizar ese tipo de cuestións. Incluso cando había o fenómeno do pelotazo urbanístico, pois o atractivo que tiña ese mercado para moitos estudantes. Os estudantes querían abandonar rapidamente eso porque rapidamente podían empezar a traballar nunha obra e comprar un BMW moi facilmente xa. As dificultades de aprendizaxe e os inadecuados apoios escolares. Quer dizer, o sistema educativo iba mellorando por aí, está recortando de unha forma escandalosa en esas dimensións. O escaso capital cultural,
e económico de moitas familias e do entorno, ou iso obrigaría a intervencións de outros ministerios sobre ese propio entorno e sobre esas familias para mellorar esas condicións, etc. A pouca motivación que teñen moitos estudantes por parte das familias. Claro, lembrádevos o que vos dicía, todas as familias xa pasaron hoxe polo sistema educativo e a moitas lles foi moi mal. Se a mí me trataron mal no sistema educativo, como non lle vou a dar a razón cando o meu fillo me veña e me diga é que a profesora me ten manía? E digo, coño, claro, a min tamén me tiñan e me puxeron un mote, me dixeron que era un burro e me castigaron non sei cantas veces. Claro, hoxe necesitamos unha política de acercamento á sociedade moito maior e convencer a ciudadanía do que significa o sistema educativo e de que aquí todos estamos no mesmo barco e recoñecer que moitas veces cometimos erros, claro que sí, pero somos conscientes de eso e queremos mellorar eso porque sabemos o que é o sistema educativo e para que debe servir. A ineducación do clima escolar, desde a pouca optatividade que existe moitas veces nas materias, lóxicamente polos recortes que hai aí, metodoloxías didácticas que non son apropiadas, aulas con poucas dotacións ou con moi pobres dotacións, incluso profesorado moi pouco preparado, que decir, moito profesorado que se vía obrigado a dar materias porque había horas libres e tiñas que dar aquelo para que non salvías. Todo ese tipo de cuestións. E logo incluso as dificultades que ten unha persona que abandona o sistema educativo para reingresar. Onde reingresa? E como reingresa? A través da ESO para adultos e todo eso é moi complicado. Quer dizer, o sistema educativo expulsa moi facilmente e non te permite voltar atrás. Porque incluso acordádevos, nas reválidas no primeiro borrador te expulsaba. Quer dizer, se tú suspendías unha reválida xa non podías continuar no sistema educativo. Neste segundo borrador dice, sí, podes presentarte a repetición. Dice, e que me oferta usted para preparar esa repetición? Ah, non hai ninguna sola medida. O sea, que vou a unha academia privada ou que? Eu creo que é moi importante o que está pasando aí. Eu sempre digo, a mí me parece que nunha situación de crisis económicas como había ahora, o mellor non era necesario facer ningún tipo de reforma, senón que podíamos ir a focos que todos sabemos que son importantes e que están condicionando o que está pasando no sistema educativo. Eliminar a repetición de curso. A repetición de curso é unha auténtica locura. Eles criticaban eso antes, agora volveron a coller o mesmo modelo que había vixendo. Incluso repetición, cando se dicía unha persona que ten 5 materias aprobadas, volve tamén a repetir esas. Home, que locura é esa, non? Entón era volver a repetir o mismo. Eu creo que esa política de repetición en todos os países, todos os informes internacionales, ningún recomenda nada deso, senón que recomenda programas, medidas específicas para incidir sobre eso, pero non volverlle a facer a repetir o mismo, etc. Manter o tronco común aos 16 anos, a min eso me parece unha conquista social que perdela é regresar moitas décadas atrás, educativamente e, sobre todo, en política social e en justicia social. Ofrecer unha adecuada variedade de materias optativas. Quer dizer, ese tronco común vai depender de como fagamos esas optatividades. Non é que todos teñen que facer o mismo e a mesma asignatura, non. As matemáticas poden bater 5 asignaturas de matemáticas, con énfases diferentes, pero que incidan no fundamental. Que tipo, unha persona non aprende desta forma, pero aprende desa forma, de outra forma, etc. Prestar atención aos proxectos curriculares de centro e aos idearios de centro, garantir o laicismo, a mí me parece que iso é auténticamente clave nunha sociedade, impedir a selección, segregación e os agrupamentos de estudantes por sexo, etnia, clase social e capacidades. Aquí se está producindo un retroceso nesto increíble, que ou somos moi conscientes de plantamos cara ou é increíble, porque además é que xa vivimos agrupados socialmente. No barrio onde tú vives están os teus iguais, co cual é moi fácil que nese instituto, nese centro, hasta o centro público que estén aí, estén os mismos, non? E iso non axuda a construir unha ciudadanía onde todos somos diferentes e temos que aprender a traballar xuntos, porque a única institución que temos destinada a aprender a convivir e a vivir xuntos personas de distintas clases sociales, de distintas creencias religiosas, de distintos sexos, de distintas sexualidades, de distintas creencias, etc., é a institución escolar.
Si eso non o garantimos, aprenderemos a sospeitar uns de outros. Quer dizer, eu creo que había que vigilar o das ratios, incrementar os recursos e dotacións dos centros, e un eslogan que utiliza hasta a OCDE: atraer, apoiar e reter ao profesorado máis competente nos centros con maiores dificultades. Todo ese tipo de políticas se está cedendo increíblemente. A función dos sistemas educativos era facer unha educación inclusiva, pero unha educación inclusiva non significa prestar atención só ás persoas con distintas capacidades, non. A educación inclusiva é un proxecto político destinado a identificar, primeiro, e logo a superar todos os obstáculos que impiden ou dificultan acceder a esas institucións escolares, a determinados colectivos de estudiantes, participar democráticamente nesas institucións e, por suposto, ter éxito. É un modo que temos e que inventamos mellor para desmontar toda a arquitectura da exclusión e da desigualdade e, polo tanto, evitar a autoculpabilización e o autoodio da persona excluída. Moitísimos estudantes aprenden a autoodiarse a si mesmos no paso polo sistema educativo. Moi fácil. Se alguén non nos explica porque o meu barrio é un barrio deficitario, porque a miña familia está en situación de desemprego, porque estamos en situación de pobreza. Se alguén non nos explica eso, eu como estudante buscarei explicacións. E é moi probable que culpabiliza que non ten culpa e que culpabilice aos seus propios pais, a súa propia familia, do que non teñen culpa. O sistema educativo ten que axudar a comprender eso e a facerlles ver aos estudantes que as súas familias non son as culpables do que está pasando e do que lles está pasando. Moitas gracias.